Bueno, xente, aquí estamos outra vez facendo este gameplay de Total War Attila ca facción dos asturianos ou gallegos ou como lle querades chamar. E fixemos a primeira parte, que é poñernos amigos con todos e solventar os problemas de orden público. Tuvemos aquí unha rebelión que está amañada e temos o orden público máis ou menos encamiñado a cero polo menos, ou a máis 2 ou máis 1. Ahora a segunda parte vamos a ter problemas de alimentos. Necesitamos un suministro de alimentos no norte importante, porque estas vámolas perder. León vámolo perder. Teño moi claro que León vámolo perder. Ou polo menos vai nos costar traballo. Así que vamos facer alimentos como se estiveramos locos. Temos que desmobilizar os mercenarios. Os mercenarios metenos unhas sableadas a economía moi grande. Moi grande, unhas sableadas increíbles. Así que estamos moito mellor sin eles. Non sei a quen podemos... Onde estaba? Aínda non teño... Uf. Aí damos ya estes rangos. Que lle damos? Damos autoridade. A mí mola a autoridade. Por lo menos cando estás empezando mola a autoridade. E as tradiciones, moral. A moral tamén é importante. Que temos por aquí? No, seguimos ca moral porque a experiencia non me interesa. Porque estas tropas van a ir a paseo. Estas tropas non me interesa telas. Nestes momentos o que me interesa realmente é ter moi poucas tropas e aforrar a pasta. É o que realmente me está interesando neste momento. É aguantar todo o posible e facerme forte aquí cando veñan as invasións do Islam. Estaría ben ir a por isto, pero é que sei que non podo ir. Sei que teño que centrarme en mellorar o norte e ter un ejército de pelas. Creo que eso é o máis importante. Ten unha habilidade sin asignar. Pois veña, máis autoridade. E a ti ponemos a vigilar. Cada vez vai todo mellor. Orden público decentemente. Vai todo... Eso. E acabamos cos separatistas astures. Bueno, que realmente non teñan por que ser separatistas. Simplemente era xente descontenta porque pasaba fame, non son... Temos a Ramiro, que ganou un level. A ver, Ramiro. Vai, nombrecito que che puñeron. Damoslle lume. E algo de astucia. O lume é importante. Ahora xa poido, vale, ahora poido reclutar fuerzas, no, agentes. Un sacerdote ou un asesino. É que non sei realmente o que fai cada un. Los sacerdotes son expertos en administración y maestros de la manipulación. Podrás reclutarlos mediante el botón de reclutar agentes al seleccionar un asentamiento, pero quizá necesites construir algunos edificios primero. Los sacerdotes son vulnerables a los espías y resultan especialmente eficaces contra los adalides. Vale, oscuras contra los adalides. Vale, sacerdote adalid. E con isto dame orden público. E vamos contratar o outro, a ver o que pasa. Non sei o que vai pasar, así que vamos contratar o outro. E contratamos a quen? O asesino. Non poido. Non teño suficiente dinero no tesoro para este, vale. 1100, joder. Vale, pois... Damos a ti... a autoridade. E con isto supoño que xa debería ter
o orden público máis ou menos estable. Ah, vale, vale, mira onde me marcaba. Vale, vale. A iglesia, non vir antes as iglesias. Sei que teño que poñer tamén servicios sanitarios, porque si non van pillar a malaria, tifus e todas esas cousas que se pillaban nesa época. Pero non estou moi seguro de como se abre eso. Excedente de población. A ver, vamos a que tecnología. Sí. Vamos a ir a por aquí. Capacidad de movimiento en campaña. Vamos a ir a por esto. Vamos a entrar en guerra dentro de nada, así que hay que moverse, Bueno, no siguiente turno temos o priorato, así que aquí xa non vamos a ter máis problemas de... Aí estamos, poñemos o sacerdote, temos orden público, vale. Eso é moi interesante. Subín dous turnos máis para ter comida. E León, que lle damos a León agora? Pero necesito construir antes que outro espía. Xa sei o que dixen, pero non sei que darlle agora mesmo a León. Mercado do viño, crecimiento e riqueza. Máquinas de asedio. Igual era unha boa idea ter un par de máquinas de asedio. Orfebre, mercado de alimentos. Sí. Vamos a poñer ingeniero de asedio. Non come comida. Non temos problemas coa comida. E isto deixo tal e como está, porque é que vou nas perder. Así que se está aquí o tipo defendéndose de puta madre, pero vamos, tampouco lle vou pedir que faiga moito máis o amigo. Non quero pillar ejército hasta que me faiga, vamos, hasta que seña imprescindible, vamos. Vente para baixo. Que me abra máis territorio, vexo moi pouco territorio e necesito ver máis territorio. Así está de puta madre. Con este sempre me podo largar hacia arriba, que é o que estou pensando en facer o antes posible. E finalizamos turno e seguimos, porque non teño nada máis que facer. 2 turnos, comida, orden público. Estou contento co orden público, xa teño orden público decente, estou contento co orden público. O sacerdote ben. Os sacerdotes veñen moi ben. Bueno, pois seguimos estando todo máis ou menos ben. Conozco, aquí non sei se aparece algunha facción máis. Córdoba, sigue estando o Emirato de Córdoba. Está mellorando, non entendo por que me vai declarar a guerra. Bueno, porque é así a historia, pero realmente, joder, eu no xogo estou me levando ben con ele, non me ten por que declarar a puta guerra, sabes? Por que me baixou? Ten que estar sin poñerse o amigo, pa que merda, non, bueno, da igual. E nada, hai que seguir, non quero facer isto porque chúpame moitísimo. Non quero facer ese. Vamos a pillar, reclutar a un agente. Vamos a pillar a Alfonso. Los adalides son heroicos guerreros y expertos en materias militares. Podrás reclutarlos mediante el botón de reclutar agentes al seleccionar un asentamiento, pero quizá necesites construir algunos edificios primero. Los adalides son vulnerables ante los sacerdotes y muy efectivos contra los espías. Vale, adalides, espías. Adalid espía, vale. Bueno, Adalid espía, pero vamos. Sí, Adalid espía, vale, aquí temos máis un. Está todo ben, seguimos subindo, seguimos medrando, está -3.
Isto por mandar un... Non o podo contratar, verdad? Contratar ou pillar. No, eso non é... Onde están aquí? No, non podo. Que va. Non podo... Non teño Imperium para desplegar máis agentes destos. Así que... Santander sigue producindo. Vamos ter alimentos a patadas. Vamos ter ingenierios de asedio. E igual é o momento de empezar a reclutar unidades. Vamos a esperar ao siguiente turno. Cantos máis turnos poida aguantar sen reclutar unidades, mellor, que teño máis pasta para poder medrar. Bueno, pois seguimos estando ben. A ver, Santiago, canto me pides para ser? 4000. Que consúmeme moitos alimentos, Santiago. Se eu subo a corte, consúmeme demasiados alimentos. Non quero que me consuma tanto. At your service. A ver, un sacerdote. I shall see to the grain stores. Pois sí. Non sei, vai ser ya pinza My rollo. sword is yours. E tú que fas? Vamos a traer a Alfonso para aquí. Moving out. Por distribuir un pouco as forzas, joder. Teño isto controlado. Esto está controlado, vale, de puta madre. Esto gústame, está esto... Está ben, damoslle autoridade. E damoslle a séquito. Que lle damos? Instructor, no. Vale. Perro de San Humberto. Me gustan los perros. Ay, bueno. Poido modar antes, pero bueno. Tampouco ahora, que modía ahora, tampouco pasa nada. Estamos facendo pasta. Si perdo Santiago, non teño nada en Santiago que sexa... Merda. Teño un puerto pesquero que sí que me jode. É dunha granxa, merda. Un puerto pesquero e unha granxa. Só perder eso non me gusta nada. Vamos a ver isto para que isto non subo para nada. Que me dá? Ah, bueno, si, teño máis munición. A munición é importante. Seguimos, non hai máis que facer aquí. Non hai máis que facer. Non hai máis. Como vamos aquí? Vamos no 3. Quedan moi poucos turnos para que isto se empece a montar. 96. Si perdo Santiago, canto produce Santiago? Dios. 60. Buf. Estou ao corte na comida si perdo Santiago. Así que vamos cortarnos un pouco. At your service. I am a champion of the Lord. How may I serve you? Controla un pouco por aí, Ramirete. My wits and words. E vamos alá. Return to your people and prepare them for death. That is now your only duty. É o que hai. Declarou unha guerra a Córdoba. Xa se separaron as taifas. A ver se é amiga miña que non me ataque, por lo menos. E vou facer un pequeno save para asegurarme. Porque non me gusta nada. Non teño ganas de volver a repetir o vídeo inteiro. Porque vai se mira pinza, sabes, seguramente. Vamos a facer aquí un save.